O lamentable estado do Paseo do Cantiño desata o conflito entre o Concello de Illa de Arousa e Portos de Galicia. Esta mañá a presidenta do ente autonómico visitaba a zona para supervisar os traballos que se están a facer para a recuperación da zona afundida. O concelleiro Luís Arosa agradecía a medida, pero volveu reclamar unha intervención en todo o espazo. Mesmo indicou que o paseo non está nin en condicións para facer a visita. O paseo marítimo non está en condicións óptimas nin para estar ahora mismo nestes momentos aquí ahora mismo. Sí. A presidenta de Portos non lle gustaron as palabras de Luís Arosa diante dos medios, acusouno de alarmarse en argumentos. Yo diría que es un poco alarmista, decir que no podemos estar aquí de pie ahora mismo, ¿no? O sea, alarmar con una situación que no tiene sentido, ¿no? Yo estoy dispuesta a hablar con vosotros, como lo he estado siempre, y vengo aquí, de hecho, a hablar lo que haga falta. O intercambio de pareceres entre ambos continuou co concelleiro reclamando a cesión dese espazo de titularidade autonómica ao Concello para levar a cabo un proxecto de construción dun aparcadoiro subterráneo. Que nos faga a cesión é que faremos non teremos problema ningún en facer buscarnos nosa vida ao Concello para facer o parque subterráneo aquí e volver a dinamizar o entorno. Un proxecto que dende o Concello, lembran, xa foi remitido a Portos no ano 2009, unha proposta que 14 anos despois a súa presidenta di descoñecer. Xa se fixo. Sí, non, teño en Portos. No. Xa se remiteu no 2009. Polémicas á marxa, a presidenta de Portos dixo que polo momento os operarios están a valorar o estado das zonas do paseo afectadas polo afundimento. Dixo que en función do que se atopen, actuarán. De momento venimos a valorar este daño que hay aquí y algún otro daño que tenemos localizado que también levantaremos y analizaremos y en función de lo que veamos tomaremos las decisiones que procedan. Susana Lenguas tamén aproveitou para salientar os diversos investimentos feitos por Portos na Arousa nos últimos anos, poñendo o foco nas necesidades do sector pesqueiro.